Un veciño de Rianxo de 51 anos foi detido a última hora da tarde de onte despois de destrozar a porta da vivenda da súa irmá cunha motoserra na zona da Carballeira, a que supostamente pretendía agredir. O suceso obrigou a realizar un amplo despregue policial, con axentes da propia Policía Local de Rianxo e da Garda Civil, xa que o individuo, antes da chegada das forzas da orde, deuse á fuga. Finalmente foi localizado e detido cando intentaba recoller o seu coche nun taller da zona. Os axentes trasladaron ao centro de saúde da vila, onde foi sometido a unha exploración antes de pasar a disposición xudicial. Ao parecer, segundo nos explicou o alcalde Adolfo Muiños, padece un trastorno mental e non era a primeira vez que protagonizaba este tipo de comportamentos violentos. Evidentemente creou moita expectación polo aparatoso do incidente, non é para menos, e o movimento tamén que xerou de busca por parte da Policía Local, Guardia Civil e diferentes estamentos que andiveron na súa procura, cousa que de maneira pacífica ademais se produciu. Foi menos pacífica a anterior vez, que houbera tamén algunha lesión algún membro da propia Policía Local, a ver se desta volta conseguimos que se polo menos que se minimice ou se poida xerar algo en instancias judiciais que derive en que poidamos darlle máis seguridade xa non a poboación, que tamén tranquilidade a poboación, senón a propia afectada, neste caso do ámbito familiar, que é quen está padecendo os diferentes episodios que se están producindo. A irmá do presunto agresor tivo que ser trasladada tamén ao centro de saúde debido a unha forte crise de ansiedade.